Seguridad de Saúde. Es decir, que máis aló de que se redate o proxecto, esta empresa pues, vai a levar ou vai a disfrutar da explotación do hospital. A pesar de todo isto, as obras nunca se iniciaban e en verán de 2014 estivemos visitando o hospital, a situación seguía igual, preguntamos por ese inicio das obras e, extrañamente, por decir algo, cada dous por tres a Xunta de Galicia ofrecía unhas obras de inicio de remate diferentes, que sin 2013, que sin 2014, 2015, incluso no verán do ano pasado chegaron a dicir que ian ser finalizadas en 2017 para autocorrexirse a posteriori. En outono preguntamos, e como vostedes sabe, porque vostede foi a que respostou esa mesma pregunta, aquí se ofreceu unha resposta señora Vilachán, que parecía non saberse de onde salían os fondos, mesturada e que non se entendeu nada ben, mesturando os fondos FEDER, cos FCI e cos fondos propios. Por lo tanto, a pregunta prácticamente quedou sen respostar en canto a esos prazos e tivemos que voltar trasladala ao Pleno da Cámara o 12 de novembro de 2014. A conselleira respostounos afirmando que en 2014 estaría a construcción do centro. Unha vez máis, outra data que se incumpliu igualmente, porque nin siquera se chegou a adxudicar hasta 2015. Así as cousas, a realidade é que a contratación de dragados adxudicouse o 19 de xaneiro de 2015 e publicouse no DOGA 3 de febreiro de 2015. É dicir, unha serie de retrasos longuísima, teño o DOGA aquí, e que nunca incumpriu nin as promesas do propio Partido Popular, nin siquera os prazos ofrecidos de maneira oficial. A realidade é que na última visita que realizamos en verán de 2015 ao centro, o único que había iniciado das obras era prácticamente o esquelete pois, desa obra constructivo. E, ademais, estivemos pois, co propio xerente e con persoal do centro que, efectivamente, pois, confirmou que houbera certa problemática. Ante ese evidente retraso na pasada da comisión, aínda así, o Partido Popular foi quen de afirmar que as obras marchaban sobre os prazos previstos, cando está clarísimo que levan un retraso considerable, un retraso de anos, porque, segundo as primeiras datas, o hospital xa tiña que estar rematado. Por lo tanto, preguntamos a explicación que ofrecen ante este retraso das obras e, evidentemente, non queremos que nos den excusas, non queremos falar da liña eléctrica, porque vostedes mesmos afirmaron que ante os problemas que houve iniciaron outra parte das obras e non queremos oír falar de ningún tipo de excusa porque as obras están retrasadas, eso é evidente, non se pode negar e, polo tanto, existe unha responsabilidade política e non pedimos, por favor, que non se nos volten trasladar cousas que non son certas, igual que nos anteriores anos, vostede mesma pois, comentou aquí cousas que non se asustaban á realidade. Preguntamos, ante o retraso comprobado por nós mesmos, por mí mesma en persoa, como pensan executar o 80% deses fondos FEDER antes de finalizar este ano, porque quedan tres meses para finalizar 2015. E, como le vamos advertido durante todo este tempo, le van negando a maior, agora que se chega o prazo de finalizar esa execución de esas partidas, tememos pois, que estemos xa ante a confirmación ou ante a evidencia do problema. A ver, e preguntamos tamén por eso, si non vai a ser nas condicións de calidade do novo hospital de Vigo e nos vamos a topar cun hospital que, igual que outro, ten problemas gravísimos, estruturais e problemas pois, dende inundacións, ata chans que son irregulares que se levantan, desprendemento de teitos, etcétera, etcétera, todo eso que vostedes xa saben que é público notorio, que hai fotografías que saliu nos medios de comunicación. Ben, tendo en conta que as obras se iniciaron en marzo de 2015 e que teñen unha duración de 27 meses segundo os propios pliegos e segundo as condicións que vostedes mesmos redactaron, como explican que todo eso, todos esos fondos teñan que executarse este ano e que o relativo o 20% vai executarse nun prazo de 17 meses. E, evidentemente, un problema que non sendo o maior problema do centro é un problema grave e importante, a falla de aparcadoiro. Esa falla de aparcadoiro que foi suplida durante uns meses por un aparcadoiro que se sabía desde entrada que iba a ser ocupado polas obras do hospital. Agora mesmo temos que xa é inexistente ese aparcadoiro que existía e, evidentemente, esa destrucción de plazas non sabemos como vai ser compensada porque non está parece que planificado. Durante a nosa visita, preguntamos polo mesmo, non había
unha resposta clara, pero se deixou entrever a posibilidade dun aparcadoiro privado. Nos preguntamos se ese vai ser o modelo que vai adoptar a posteriori a Consellería de Sanidade, optando por un modelo de aparcadoiro privado, e se desgraciadamente vai optar polo mesmo modelo que está a sangrar os petos de enfermos e enfermas e de traballadores e traballadoras no novo Hospital de Vigo. Máis nada por agora, deixarei para a segunda parte. Gracias, señora Solla. Para respostar, ten a palabra a directora xeral de Recursos Económicos do Sergas. Gracias, presidente.